Estamos facendo unha visita na cidade de Lugo, que empezou hai unha hora cunha xuntanza con representantes dos traballadores e traballadoras da Xustiza, que, como sabedes, hoxe faise o 9º día de folga indefinida, a primeira folga indefinida na Xustiza galega, e nos desde aquí tamén queremos lanzar non só o noso apoio ás reivindicacións razonables que están poñendo neste momento sobre a mesa os representantes dos traballadores e das traballadoras da Xustiza, e tamén facer un chamamento á Xunta de Galiza a que se descabalgue da soberbia coa que está levando este conflito e que se sente na mesa a negociar. Un barrio con moitísima vida, tanto social, hosteleira, comercial, de todo tipo, pero con problemas tamén dos que imos falar. O que xa podemos anunciar é que imos a presentar no Parlamento de Galiza unha iniciativa para que apoyemos que neste barrio se poña en marcha un área de recuperación integral, un área de regeneración urbana. Creemos que esta é unha medida necesaria para recuperar os espazos públicos para a ciudadanía, para facer unha cidade de Lugo máis habitable. Este é un barrio que sigue tendo moito potencial, e o que necesitamos é que poñer focos sobre os problemas que están existindo e que haxa unha actuación que ten que ter dúas partes. Unha parte a da recuperación urbana e outra parte que é a da intervención social, atender os problemas que está vendo aquí, non? Nese sentido, pois tamén non só a Xunta, sino o propio Concello ten unha responsabilidade, non? Nós sabemos que durante todos estes anos se pechou o Villa da rehabilitación, non? De feito, a Xunta de Galiza ten neste momento un recorte do 30% nos fondos de rehabilitación e recuperación urbana, pero tamén pensamos que non podemos permitir que se deterioren os nosos barrios, e que é importante facer unha intervención pública que recupere esa vitalidade e ese dinamismo e todo o potencial que ten este barrio da Milagrosa.